Eu quérolle falar de medidas, das nosas medidas, porque se temos que falar das medidas do Ministerio de Vivenda, son medidas de anuncios nos medios de comunicación e de nada máis. Ten razón, non vale a pena falar de vivenda e falar de Pedro Sánchez. Para qué, se non está facendo nada? Xa vos digo, se hoxe mesmo empezou a falar dos problemas que, na súa opinión, teñen os españois, que, por suposto, non ten nada que ver coa corrupción, ese é un invento dos suíces, a vivenda nin estaba nesa lista, señor Besteiro. Pero nós, como nos tomamos este tema en serio, insisto, 4.000 vivendas en 4 anos, 6.000 ata o ano 2030. Estamos a desenvolver solo para 20.000 vivendas de protección pública, en colaboración público-privada. Desenvolvemos a figura dos PIAs autonómicos, pioneira, que reduce os plazos a mitade en colaboración cos concellos para tener chan para facer vivenda pública, que é un dos grandes problemas, chan asequible, por suposto. Axudamos ata con 20.000 euros a compra de vivenda protexida. 100 vivendas adquiridas a Sareb, por certo. Pedímoslles que nos las cedera para poñelo a disposición da xente en réximen de protección ou non. A Sareb, Ministerio de Vivenda, fai caixa. Fai caixa cos galegos. 10 millóns para financiar a promoción pública de vivendas polos concellos. 16 concellos de todas as cores políticas, tamén socialistas, tamén algún do Bloque que entende que isto é unha cooperación, non como vostedes, que nos cede chan para facer vivenda pública neses concellos o estamos facendo. Triplicamos este ano as axudas para promotores que queiran construír vivenda con algún réximen de protección. Facilitamos rematar os edificios inacabados e se van dedicar á vivenda pública. Elevamos os límites de renta para que moita xente, moitas familias que se estaban quedando fora e non podían acceder a unha vivenda de protección e tampouco, tal como están, por suposto, a precio de mercado libre, agora sí que se poden beneficiar. 25% de reserva menores de 36 anos en vivenda pública se queren comprala e 40% se a queren alugar. Bonificación de ata o 100% do imposto de actos xurídicos documentados na vivenda protexida. Por certo, fago un anuncio, mire, un dos grandes problemas que era ese 20% que a xente xoven non podía achegar se pide unha hipoteca e que lle está facilitando a Xunta, era ata 36 anos. A partir de ahora será ata 45, e a xente ata 45 anos poderá beneficiarse dos avais da Xunta.